Claro, unha muller que o pulpo chamaselle polvo, e a que fai o pulpo, o polvo a polveira, de correis. Que se río. Que fiaste, corazón, como se ríen? Bueno, son las que me ríen muchísimo. Verdad que si no, tú no te reíste, tú ya lo sé. Bueno, señoras y señores, boa entrevista, en tono serio, de verdad que sí. A doña Carmen Freijedo. Doña Carmen, boas noites. Boas noites. Se leva esperando tempo, Un poquinho. Pero se ve un programa de radio así. Pero aquí está pasando ben. De maravilla. Son tantas voces. E se lle dixera o que teño aínda, e non a poido meter, teño unha historia tan bonita que contar, o contarei outro día. Porque vostede, Carmen, vostede recorda, vostede aquí de Cea, Carmen. Bueno, vine para aquí, casar y perdí, pero aquí non somos onde hai un pueblo aí de arriba que se chama Covas. Eu traíose unha historia, pero non tiña tempo de... Nunca, sempre me paso mesmo, anuncio depois non me dá tempo de metela. Eu tiñase unha historia preciosa de unha rapaza con que vostede coñeceu, que se chamaba Tereixa, e que morreu o día, o víspera da boda, antes de casar. Non conocía. Pero aquí hai xente que sí coñeceu unha. Tiña 29 anos, e o corazón non pudo aguantar tantas emocións. Ay, qué ojos tienes, chiquilla. Pues sí. ¿Y el novio estará esperando? O mozo creo que xa me deixou. Bueno, Carmen, vostede é presidenta das mulleres rurais daqui de Cea. Falar da Asociación de Mulleres Rurais, ademais é unha asociación que respeto enormemente porque ando por todo Galicia e coñezo a asociación de vostedes a nivel regional. Como se leva a cabo unha asociación da envergadura da que vostede preside, Carmen? Claro, con moitos problemas, porque nadie quere ser presidenta, e somos sempre as mismas, pero aí vai, ao pouco, pero cada día. Que fan vostedes na asociación, Carmen? Facemos cursillos de todo, facemos tamén comidas que nos gusta comer ben, excursións por aí, e o que facemos. E cando fan excursións que van as mulleres solas ou van tamén os homes? Non, as mulleres solas. Hai veces que vai algún home, pero poucas veces. Ora, un feixe de mulleres, cantas van? Seguro, 70 ou 10 ou así como sea. 70 mulleres. E todo bragas? Todo bragas. Sí, bueno, sí. hai algún home. Hai algún home tamén? Xa, mira ti. Mulleres rurais. Oi, que ben modesto. É unha musiquita de fondo. Estas horas me viene de maravilla, mira. Ay, qué bien, ¿verdad, chicas? Dejadme poner más en el medio, es que no me dais calor. ¿Y tú cómo estás, mi carita de ropa bonita? Pero estás un poquito delgadinha, ¿eh? Sí, no me dan ganas de comer una cara. ¿Cómo te llamas? Melania. Melania, ay, qué nombre más bonito, Melania. Melania, ¿quién te bautizó? Pois non sei, un cura. Mira, non que bueno, que vexe un cura fago tamén cada pregunta de nabo. O que pasa que a estas horas de la madrugada ya non sabes que preguntas hacer, pero bueno, alguna se hace. Melania, ¿y tienes novio? No. No. Ay, Melania. Carmen, en este momento estou seguro que máis de unha asociada que está escoitando por la radio. Cal pode ser unha mensaxe da súa presidenta dende aquí, dende Cea, en este programa así distendido, falando como falan as persoas de boa voluntade. Estas horas non me estás escoitando ninguna, Sí, que te escoitan. Non, é un pouco mala, pero... Carmen, hai algunha que o mellor estaba facendo os deberes e plantou de facelos. Tú de que te ríes, bonita? Nada. Tú cara haces los deberes. Cando se pode. Cando se pode, verdad que sí. Porque, Carmen, por cento, as mulleres rurais cando fan eso. Cando poden a calquera hora, eso é a calquera hora. Sí. Bueno, fai boa falta un día e unha hora. A calquera hora. Qué bonito, Carmen. Qué bonito. Pero falando xa un poquinho máis en tono serio, porque eu en este momento quero transmitir dende aquí unha mensaxe moi especial, unha festa entrañable de exaltación do pan de Cea, que representa o pan de Cea, incluso para vos, como mulleres rurais, que representa para vos o pan de Cea.